Quero decir esta xuntanza coa ministra en relación coa proba de acceso á Universidade de Abao. Bueno, unha vez máis temos que manifestar a nosa profunda decepción polo resultado desta conferencia sectorial, tanto no fondo como na forma. Pensamos que nunha democracia as formas son tremendamente importantes, sobre todo cando falamos de redaccións entre administracións públicas. Neste caso estamos casi ante un simulacro, ante un trágada, xa que todo o relativo á proba da variación da antigua selectividade da ABAU pois non está na orden do día. Sin embargo, 80% do tempo que estemos debatindo se falou de algo que non está nun orden do día. Non hai legalmente, desde o punto de vista legal, calquera acordo que se diga, pois non existe e sería ilegal porque os propios estatutos da conferencia sectorial así o din. Dito isto, que é unha cuestión de forma, vemos que no fondo se plantexa unha situación que vemos moi complexa de que poida ter vixencia no futuro. Estamos a falar que prácticamente as comunidades autónomas, que prácticamente temos o 50% dos alumnos que cada ano acuden a Abao, non compartimos os principios e os plantexamentos que se están a facer por parte, neste caso, do Ministerio. E non o facemos desde a perspectiva básica da igualdade das persoas. Existe un sistema, un distrito único universitario, un sistema de acceso único, e entendemos que debe haber un examen único para que os alumnos, os mozos e as mozas que fan as probas da variación teñan uns camiños semellantes e poden competir en igualdade de oportunidades para acceder á universidade. Se esta situación era que quizás unha das cuestións máis importantes que se debían trasladar a este novo modelo de Abao, vemos que non só se mantén a desigualdade de acceso a través de exámenes diverxentes, senón que mesmo se introduce unha proba, que é a proba de madurez, que plantexa unhas grandísimas dúbidas no tocante a principios básicos como pode ser a súa avaliación ou a súa concreción para poder ter uns criterios de evaluación homoxéneos no conxunto dos alumnos que fan os exámenes, sexa en Sevilla, sexa en Córdoba, sexa en Tarragona ou sexa en Ourense. Ademais, tamén, e aquí recollendo pois o sentir, xa non desde a perspectiva puramente política ou técnica, senón de moitísimos profesionais, profesores, facultades, institucións que están vencelladas directamente pois a estas probas, din que se percibe ou que tal como está plantexado pois unha rebaixa e unha perda da calidade, co cual non só non se corrixen os problemas que existían nesta proba, senón que se agrava. Se mantén a desigualdade, se incrementa os criterios heteroxéneos na avaliación e se prevé pois unha reducción da calidade e da exigencia nestas probas, co cual pensamos que o que se plantexa, o que plantexa o Ministerio, o seu principal argumento, que é retrasada un ano máis, é unha fuxida hacia adiante. Nos entendemos que debería ser o momento pois de reflexionar, de parar, de sentarnos, retirar este proxecto que xenera unha enorme diverxencia no conxunto de España e nos profesionais e sentarse con vocación real de consenso e con vocación real de superar e corrixir o principal problema que teñen neste momento as probas da ABAU, que é a xeración de desigualdade, a potencial xeración de desigualdade entre os mozos e as mozas que fan esta proba. Se existe unha única porta para acceder á universidade, o lóxico é que non haya 17 camiños diferentes. E o lóxico é que os criterios da variación sexan o máis homoxéneos posibles en todas as comunidades autónomas e que tanto o que é a non posta en marcha dun examen único como o mantemento da proba de madurez pensamos que vai a xenerar pois, no futuro un maior problema do que existe neste momento e por encima agravado por unha perda da calidade e da reflexión en asignaturas claves nas propias linguas e en asignaturas básicas como poden ser pois, a filosofía ou a historia. Consello, en todo caso, se apraza ou non se apraza un ano a Ebao? É que eso non terá o que decir a ministra, porque, insisto, non podemos... estamos falando de algo moi serio e ten que plantexarse no foro adecuado e cas normas democráticas adecuadas. Fai moi pouco tempo houve unha comisión técnica onde o argumento básico de comunicación do Ministerio literalmente era que había habido unha votación por parte das comunidades autónomas. Falso, en ningún caso.
A reunión que tuvo hoxe foi unha reunión puramente informativa, porque, ao non estar este tema na orden do día, non se pode, digamos, non se pode por estatutos tomar ningún tipo de acordo. Esa decisión terá que tomar ou terá que dicir se vai a ser así o Ministerio. Nós o que plantexamos é que houbese, que adoptásemos o tempo necesario para facer un documento de consenso, porque o consenso non é só dicido, é practicado. E buscar os acordos non é só dicido, senón é practicados. E aquí estamos se está excluindo pois as comunidades autónomas que teñen aproximadamente o 50% dos alumnos que todos os anos van a facer os exámenes de selectividade. Da antiga selectividade e da actual ABAU. E sobre outros asuntos que sí estaban na orde do día, houve algún acordo, algunha votación? Sí, os outros asuntos, houve acordo, houve votación, eran asuntos técnicos de reparto de fondos de cooperación, unhos vencellados aos alumnos ucranianos, outros vencellados pois ao reparto de fondos europeos de 0 a 3 anos. Isto era o que estaba na orden do día, foi o que se traballou, foi o que se dixo. Aquí Galicia os apoiou sen ningún tipo de problemas, pero insisto, é como unha especie de xogar ao revés, non? É dicir, se nós plantexamos unha orden do día nunha conferencia sectorial, que non é un órgano calquera, non é unha reunión de amigos. Unha conferencia sectorial é un órgano onde está representado a soberanía do Estado, co ministro, neste caso coa ministra, e as comunidades autónomas que somos Estado. E temos que ter un respeto por parte, neste caso, da Administración Xeneral do Estado. Non somos un grupo de amigos que nos sentamos a debatir dun tema. Somos un órgano colexiado onde estamos representados o Ministerio por unha parte e as administracións territoriales, é dicir, as comunidades autónomas por outro. E creo que as formas en democracia, as formas cando falamos de cooperación e de consensos teñen que son básicas para poder ter pois unha capacidade de entendemento e unha capacidade real pois de chegar a acordos e de cooperar. Cando xa se intenta trasladar un debate facendo pois un pequeno quiebro, non plantexando dentro dun orden do día oficial, pois a partir de aí hai que empezar xa a ter cuidado. E que vai pasar coa selectividade entón? Pois terá que o Ministerio a facer os seguintes pasos, terá que anunciar o que quere facer, terá que diseñar o que entenda. Obviamente, a legitimidade é do Ministerio, o pode facer, pero ten que ter en conta que non pode tampouco xestionar pois algo tan importante sin ter en conta, como xa dixen, un clamor de opinións que houbo contrarias aos plantexamentos, contrarias porque reduce a igualdade, porque reduce a calidade, porque a fai máis heteroxénea e porque en moitas asignaturas básicas hai unha clara desmotivación do seu coñecemento. E terá que ter en conta, tamén entendemos así, pois a opinión daquelas comunidades autónomas que temos aproximadamente o 50% dos alumnos.